Pois estamos outra tarde máis de directo. Estoy mirando xa semanas, levamos 5 semanas de directos. 5 semanas de que día tras día hai un directo. Decía, meu Deus, é un plan. Está super guai, a mí encántame, pero que son máis dun mes facendo directos día tras día e coñecendo xente nova, verdade, porque contactar con todas as persoas que aparecen no directo e despois falar con elas, falar tamén con todas vos, é un non parar. Pero bueno, agradecidísimo por a toda a xente que está seguindo os directos, e nada, que mandades moitas recomendacións e tal, e vos sigo agradecendo pois todos esos detalles. E hoxe os imos cunha influencer nunha plataforma totalmente diferente que pouca xente de certa idade sabe que non coñece, pero que creo que toda a xeración Z está metida nela, que é o TikTok. E se non me engano, xa anda Paula por aquí. Boas. Boas, estou moi nerviosa. A ver, non me pode unha persoa que ten 1 millón de seguidores, non me pode dicir, ui, estou nerviosa. Xúrate, porque é o meu primeiro directo en Instagram tamén. En serio? Xúrate. Sinto-me como super, non sei, como que moitísima xente que está facendo os directos aquí nestas semanías que levo, é os primeiros directos tamén. E é como, joder, pois que non é xa último, sabes? Ata puxen o vaso aquí en plan para beber. Que tal? Que tal? Como levas a xente estar pechada? Levo moitísimo. Igualmente. Levo, pero bueno, eu aquí, a tope. Se queres explicarnos a túa... Non son galego falante, gustaríame, a verdade, pero levo uns anos vivindo fora, entón non pode ser cando estás fora. Bueno, ti vives en Madrid. Bueno, agora estuve en Galicia, pero sí, estaba vivindo en Madrid e en Salamanca. Eu son un recén chegado a Madrid, pero xa hai unha comunidade inmensa. Agora mesmo? Sí, sí, tocou me estar confinado aquí. ¿En qué zona? Prefería estar donde estás ti. ¿En qué zona, más o menos? Voy a decir Madrid Centro para no especificar moito. Porque hai xente que xa sabe onde vivo por fotos que subín. Esto de aplaudir. Shit. Qué miedo. Hay que ter moitísimo cuidado. Cando vivía en Madrid, como que sempre facía a mesma ruta para ir ao traballo. Porque escollín xusto o piso para ir andando ao traballo porque o metro... Sinto moito, pero non. E unhas nenas sempre sabían a miña ruta e tiña que ir cambiando un pouco porque senón era un pouco toleada, verdad? Pero vivía por embaixadores, máis ou menos. Ah, pois vivías. Pasado. Sí, vivía pasado. Vale. Sí, agora vale. Unha bicicleta ata a calle. No, me falta. Pero nada, un placer, porque eu coñecinte, pero xa fará... Bueno, eu coñecinte a ti, haberá un ano, cando empecé a seguir os teus vídeos, porque eu son bastante fan de la Cuchillos, cando me apareceron os seus vídeos, e claro... Pero xa, vou entrar aquí, en preso, porque dixen... Oh, que medo! A ver se entra, ai, Dios! Pois eu empecé a seguila, bueno, a seguilo, claro, ti estabas nos seus vídeos. Claro, esta rapaza ten un acento que me soa. Empecé a investigar. E un día subiches un vídeo de, creo que era 25 de suyo, 17 de mayo. ¡Ey! A todos los galegos que estabas en TikTok. Así, me cago en la puta. Por eso me soaba tanto a mí en esta rapaza. Pero que muchas veces así me como que coñéceme. Porque antes, al principio, sí que ponía hashtag Galicia. Pero porque antes era diferente musical y entonces buscabas o hashtag de Galicia y veías todos los vídeos de siempre de Galicia, posicionábate según los me gustas y así, como fui subiendo poco a poco, todo, se ponías Galicia, salía yo. Entonces, claro, a gente coñecíame por a TikToker de Galicia, digamos. Pero bueno, ahora no puedes hacer eso, pero bueno. Se no se diría por el coño a veces, pero bueno.
Explícanos Dime. cómo funciona TikTok, porque algunos apeinamos canas. entramos muy tarde en esta plataforma que xa leva os seus anos. ¿Cómo furula una persona que no sabe qué Que no TikTok sabe qué? nada de TikTok. Vale. A ver, es una plataforma de vídeos. Eso tienes que tenerlo muy claro. De vídeos que puede ser desde 1 segundo, 2 segundos, 15 segundos, hasta 1 minuto. Solo tienes 1 minuto para contar lo que quieras contar, básicamente. Hay vídeos de moda, comedia, de todo que quieras. Deportes, bromas, o que quieras. Son vídeos realmente como YouTube, pero a nivel muy pequeñino. Muy pequeñino, digo, por los formatos, porque realmente vais a superar este año a todas las plataformas, yo pienso. Si no la supera, está ahora mismo en el ranking top 3, top 5 de redes sociales. En descargas está por encima de todas. Entonces, o sea, vais a ser muy potente, muy, muy potente. No sé si te pasó a ti, yo por ejemplo, dedicábame, bueno, dedico al mundo de la comunicación, de marketing y todo eso. Claro, yo toda aplicación que nace, busco, pruebo, si me gusta, pues ya tal. Y todo el mundo de este sector se ría de mí cuando hacía TikToks. Y decía, Giseo, pero ¿por qué? ¿Sabes? Es una plataforma otra más, ¿no? Tal, y ese paneno, en plan. Y ahora, todo Antes. el mundo está. Antes, porque además muchas veces lo que más gracia me fai es que cuando cae Instagram, cae bueno, son todos la misma compañía, básicamente, pero TikTok, puedes ir a TikTok, es siempre va y ven. No sé cómo, pero siempre va y ven. No, un día fui un vídeo que era relacionado con eso, en plan que WhatsApp, todas las redes sociales, el TikTok estaba así todo tranquilo, mira, fui yo se me viral porque totalmente a verdad. Pero bueno. Bueno, veo que hay gente por aquí conocida, porque he visto algunos nombres, pero a ver si se conecta cuchillos. Faría mi ilusión. Qué miedo, ¿eh? ¿Por Que qué? porque es que veo esos vídeos, tan impulsivo, tan buf, No, ¿sabes? Como tan. por aquí sería muchísimo más tranquilo. Vale. Pero que a mí, por ejemplo, vi. Ostras, un saludo. No sé cómo se llama, es un nombre real. Cecilio. Pues un saludo a Cecilio, de verdad, ¿eh? Que son súper fan, así yo digo, súper, súper fan. Soy un fan, Cecilio. Es que justo antes de entrar en tu directo, dije, bueno, no me da tiempo a editar o TikTok de hoy porque hacía tu directo, pero no pasa nada. Díxome, a ver, dime un Instagram para entrar que quiero verte. Así que aquí está. Y bueno. Vi que subiste, creo que fue a su perfil, a su cuenta, que subiste de un vídeo y ahora quería enlazar con tu otra parte, que ha de ser bióloga, bueno, divulgadora, sobre esta gente que subiste, hago referencia, vídeo que subiste, de estas personas que el agua no hidrata, que utilizan ciertas cosas, creo que para vender, ¿no? Que son bastante bulos científicos, ¿no? Sí, o sea, ese vídeo, a ver, de que no sé ni por dónde collelo directamente. A ver, marketing no me, porque además Marina disculpose, bueno, a influencer disculpose, porque yo pienso que a marca puso en contacto con ella de mira, y que está todo el mundo falando conozco por este vídeo que me eches. Pero muchas veces he hizo que yo teño os meus coñecementos académicos e moitas veces non digo moita información polas miñas redes sociais, porque realmente, aínda que esteña segura do que estou dicindo, teño moita influencia. Entón, se alguén o entende mal, pode ser un problema. Entón, hai moitos influencers que lle dá absolutamente igual o que están dicindo, e dálles igual que 1 millón de persoas digan, agua, pois, agua non hidrata. Pero que me estás contando, ¿sabes? E que non o pensan no momento. Non o pensan, non sei se tamén marketing para eles, en plan, vou dicir calquera cousa para facerme famosa por esta tontería, pero a min eso non me compensa. Bueno, fuera este pequeño que al final no lo fixara adrede a Paula Bono, que dixero de que se mataba o coronavirus con la boqueta, que al final foi un malentendido porque era dixo, eu escoitei, chegou unha mensaxe, non estou Ya, pero es que segura. no podés decirlo. A ver qué pongo. Nos vamos.
Pero, Ceci, él está en Madrid. Sí, yo también estuve, sí. Entonces, no, Ceci está en ¿Podemos? Almería. Bueno, la cuchilla está. Ostras, claro, es que ¿cómo facedes estas? Porque yo veo que facedes encontros también, claro, pero yo sigo unos cantos, Bueno, un está encontro. en Granada, otro está en Barcelona, pero al final juntados vos todas. A ver, cuando yo estaba en Madrid, o bueno, en que, por ejemplo, la cuchillo subía a Madrid, o sea, cogía un bus solamente para grabar. Wow. O sea, en que a veces era un poco de tolos, pero o no vivir en la misma ciudad y queremos hacer vídeos juntos, pues es lo que hay. A mí recuerda muchísimo a esa época de YouTube donde Rubius estaba naciendo, donde también hacían quedadas. Sí, Quedaban, por pero ejemplo, Madrid y Barcelona, se reunían todos los youtubers que no eran nada conocidos a hablar y a hacer vídeos. a ver, eu solamente fixen unha quedada e foi cando cheguei a Madrid, faloume unha cafetería con máis influencers, pero tiñan menos seguidores daquela. Foi impresionante porque dixeno moi pouquiño, viñeron como 600 persoas. En plan, a unha cafetería que é moi pequena. E claro, o tío desbordouse, normal, porque invitou a moita xente para patrocinar a cafetería, que non vou dicir cal é. Pero cando as nais dicíanme, bueno, é que teño vídeo, as nais dicíanme, é que vimos de Andalucía, e eu, ¿cómo que vimos de Andalucía? Non me creía para nada. Pero solamente fixen unha por iso, tamén por temas legais, logo estiven informándome un pouco. Sí que teño pensado facer quedadas, pero non vou dicir por aquí porque serían diferentes ás normais. Entón, a ver se sae, sería algo Quedamos música atentas. diferente. Y he hecho preguntar, ¿cómo fastidias tus vídeos? Claro, porque ti quieres divulgar ciencia a través de TikTok, igual que hay otra gente que fue a través de Instagram, a través de Facebook, a través de YouTube. ¿Cómo consigues ti hacer una plataforma como TikTok, que es bastante difícil, porque son otros rollitos, es decir, no es algo serio, o serio, a lo mejor no vende o no casa tan bien? ¿Cómo vas? Fago xogos, porque a maioría dos meus seguidores son nenos, entón o que fago é, non xogos, senón que lles chama a atención algo. É máis, hoxe estiven facendo outro vídeo así, o que pasa que teño poucos no perfil porque levanme moitísimo tempo pensalos. Entón, o vídeo de 30 segundos pode ser que o leve pensando un mes, pero vou llevando voltas, voltas, voltas e voltas, sigo aínda moi nerviosa, non sei ¿Escuchaste alguna vez algún directo por TikTok? ¿Escuchaste algún directo por TikTok? sí, normalmente sí, pero teño como 600 personas, pero por aquí nunca en la miña No me puedes decir que aquí, que un directo muy modesto y humilde, sí, que pero tenías bueno. vergüenza, después sin TikTok, nada, nada, aquí en la casa. Sí, bueno, en TikTok, o sea, ya tengo aquí a Bata, en TikTok puedo estarlo directo así, ¿eh? Cabata, bueno, tranquilamente. Hubo fai unhas semanas unha moda, por decirlo así, unha tendencia da xente que se poña o TikTok en directo para dormir. Sí, durante 24 horas, pero eu pensei non facer, pero teño inconveniente de que falo desperta, o sea, dormida. Dormida. Falo Sí. moitísimo, moitísimo. Entón dixen, non vou poñer o directo así porque que a xente vai flipar, porque eu falo moitísimo. Aínda outro día dixenme un tío, despertáchesme e fun a túa habitación en plan, non sei que estabas dicindo, por aí barrufando, non sei. Entón, sí que Compartimos fun el mismo problema. consciente de que non podía ser factible, entón. Iba a hecho también preguntar, pues sí, otra vez volviendo a retomar, porque pues, el tema ese de tu parte científica, que claro, ¿te dedicaste bueno, A a ver, divulgar, puede sí, ser, son o a investigar? bióloga. ¿A divulgar o a investigar? No, ninguna ni otra. Ah. Yo que quería era estar en un centro de recuperación de animales, pero es muy difícil entrar en ese sitio, soy como positivas, no sé qué. Y cuando acabé yo máster,
que fixe un máster de conservación ambiental. Agora digo, puedo dicilo porque non estou traballando ali, por eso cho puxen para a descripción. Pero cando estaba ali, ninguén sabía onde estaba traballando. Entón, despois de facer o máster, vi unhas becas da Fundación Biodiversidade, que é unha fundación pública, a única fundación pública que hai no Ministerio de Medio Ambiente. Dixen, veña, vou botalo, non sei que, non tiña ningún tipo de expectativas, collerome para a área de economía e empleo verde. Ese área o que significa é que lle dan fondos públicos a empresas para que cambien a súa forma de fabricar o producto ou o que estellan facendo para mellorar a súa huella que están facendo no medio ambiente. Eu penso que é a raíz de todo, basicamente, agora mesmo. Entón, no momento de pedir as becas, que son moitísimas, son 13, unha por cada área, eu dixenlle, mamá, se vou a Madrid, vou por esta beca. E díxame a miña nai, Paula, pero non sexas tonta, tens que botalas todas, porque claro, ti podes botalas 13, logo que te collan nunha ou ninguna. E díxenlle, eu se vou a Madrid, porque eu non me quería ir de Galicia, se vou a Madrid e por esta. E ao final, pois, collerome e moi contenta. E logo, estes últimos meses, estive na área de pesca, moi contenta tamén. É o mesmo, é destinar fondos europeos para as empresas, para que, de forma moi, moi, moi resumida, porque é moi complicado o tema, pero... Claro, son dos que pensa que, por exemplo, a reciclaxe está moi ben a nivel individual, isto de non malgastar auga na casa, pero o verdadeiro problema non está en cada fogar, senón está nas grandes, na industria, que son os que consumen muitísimos recursos e malgastan. Efectivamente. Entón, se achacas a raíz do problema, porque moita xente tamén di é que eu reciclo, pero luego, claro, as empresas contaminan moitísimo, e dis, vale, pero é que o teu graniño de arena de reciclar tamén vai facer algo. Hai moitísima xente que non se lle mete na cabeza. Entón, claro, pois dis, vale, pois tamén podo axudar as empresas a mellorar, ou se lle das un plus de, se cambias este paso, podo darche este diñeiro, se che costa máis diñeiro fabricar o producto de dunha maneira máis sostible, podo darche este diñeiro para facelo. E moitas acceden, pero é que, claro, tes de quedar o incentivo para facelo. Eu son máis radical que a tía. Eu son dos que... Vale, se non o faz, pois non che compro. A ti compro e ao do lado. Xa, xa, iso sería o mellor, pero claro, o primeiro... Claro, tamén se pode facer así o que moitas veces eu digo nos directos de TikTok é ti se decides comprar dous, por exemplo, dous pantalóis, un ten máis poliéster que a outro. O poliéster é moi contaminante e as microfibras que hai no mar pois son de poliéster e así. Pois ti decides cal comprar, aínda que este sexa un pouquiño máis caro, se realmente che preocupa o medio ambiente vas comprar este. Punto. O sea, non hai máis. Sei que hai moitísima xente que lle custa moito diñeiro, conseguir o diñeiro que chega a casa todos os días, o sei, pero tamén tens que pensar que é mellor comprar un vaqueiro de X euros que comprar 6 vaqueiros gratis, baratos, prácticamente, moi baratos. Porque hai veces que o diñeiro que custa unha camiseta, as camisetas de rebaixas de 1 euro, xa, non van ser o máis medioambiental do mundo, sabe? Entón, poquinho, tens que ir cambiar os pequenos hábitos, é o que recalco sempre, os pequenos hábitos que non costan absolutamente nada. E eche preguntar tamén, porque cando eu me descarguei a app, fixo o meu perfil, incluso puxo unha foto miña e subí un vídeo da miña cara, unha das cousas que me tiraba para atrás, cando ainda se decía de Ede Panenos, ese no traballo me ven, ese, sabes, como que é un prexuízo, non? De, esta rede social a mí é un pouco infantil. Sí, pero bueno, agora é máis grande, o sea, é vai ser moito máis grande, pero por que eu non me chamo Paula en TikTok? Porque eu en musical non quixen poñer o meu nome en ningún momento, es máis, penso que moi pouca xente saca os meus apelidos. E hai xente que pensa que chamome Blondie, de verdade. É como, non me chamo.
Podría ser, pero no. Entón, tamén era un prexuicio para mí o principio de todo, pero eu só facía baile. Eu bailaba e xa estaba, porque de toda a vida bailei e gustaba moito. E claro, non puxen nunca o meu nome. Cando subía os vídeos a Instagram, borraba a marca de auga que facía Musicali para que non soupesen cal era o meu usuario. Ai. Wow. Eso podes facelo, eso podes facelo, se queres. Eu que facía antes de subir a Instagram, ampliaba o vídeo para que non se vira a marca de auga de TikTok. E todo o mundo me preguntaba, buah, pero a Tolitú se echou Instagram, que cousas máis chulas ten? Eu, non, non é Instagram. No, pero é moi normal, ás veces, ter a vergoña que se ten sempre ao principio e que é moi normal. E máis, eu se paso moito tempo en sus vídeos, tamén teño vergoña frente á cámara ou gravar ou non sei que, é moi normal, moi normal. E moitísima xente ríese de mí cando facía musicalis e agora... Fálame en plan, pues, es que tienes un millón de seguidores, ¿puedes decirme algún...? Ahora no, ¿eh? Ahora que se ríe de quién, ¿eh? Ay, cara, fue una pregunta, Oceo. Ay, shit. Bueno, pregúntache por aquí. Bueno, xa me lembro. Que fixeime, cando entraba por primeira vez nesta plataforma, unha das cousas que vía moito era moitos usuarios e usuarias que a súa imaxe e a súa cara tapada. Esa con bufandas, sí, con máscaras. Hoxe mesmo vi unha chica que iba toda de negro, toda, de arriba a baixo. É como que lles dá confianza sair así, pero en algún momento... A ver, a verdade é que moitas veces o algoritmo tamén... ao ver que tapas a cara, non te funciona, pero bueno, a xente creas moita intriga de quen és, basicamente. Pero non penso... Eu penso que non é a solución. A verdade é que é unha pantalla, non pasa nada. Se non te queres expoñer, o pos en privado xa está. Faz os vídeos que queiras, pero pois en privado non se ve ninguén, sabes, pero... Preguntando disto de temas de anonimato e por que donde están os nomes, por que o nome de Blondie Muser? Que estuve investigando un poquinho. Estive, vale, que son peches, a ver. En teoría, o de Muser era un nome que tiña antes, musical, pode ser? Sí, agora os que fan TikTok son TikTokers, vale. E os que facían Musical.ly eran Musers. Vale. E que a miña compañera de piso estuvo botando de ollo e díxeme, creo que o de Muser non é apelido nin nada, creo que... No. Podría ser alemana. Tamén, é que... Ahora mismo. Fálame en inglés e digo, pero vamos a ver se son de Galicia. En Madrid é impresionante, ¿eh? O primeiro día empeza, eu digo, pero por que me fala xente en inglés? Eu non entendía absolutamente nada. Pero claro, cando, por exemplo, cando coñecín a la Cuchillos, díxome, que ás veces sí que pareces un pouco inglesa ou alemana, pero non sei. Hai galegos e galegas que eu non son o caso, pero outra sí que sodes de esa influencia das invasións de hai séculos, pois deixaron a seu ADN por certas provincias, notase pois, bastante... Pero bueno, na miña familia solamente temos os ollos azuis, eu e os meus avós. Que guai, saltou aí. Estaba pensando aí como se chamaba esta que se estuda no instituto, o das habas, sabes, o das fabas estes de Mendel. Mendel, sí. Claro, que pollome nervioso falar con un científico, xa me pasou outro día. Bueno, eu estou nerviosa ainda, así que non pasa nada. Pregunta, non sei se é difícil ou comprometedora, prefires TikTok ou a bioloxía? A día de hoxe faría outra carreira. Faría influencers ou marketing ou porque vexo que é o que me gusta realmente, porque claro, cando ti estás en segundo de bac,
eu estaba toda a miña vida, estive toda a miña vida rodeada de animais, apasioname os animais, non podo facer veterinaria porque non podo ver animais enfermos, para min é, non sei, doeme moitísimo, entón claro, dixen, veña, pois biología e vai que chuta. E logo especialicéime en conservación da biodiversidade, pero non ten moitas saídas, ten máis saídas o tema da xenética, de laboratorio, non sei que, pero non me gusta tanto estar encerrada, gústame facer, cando fago os cursos de marcas do xabarí, ui, é que estou cargando o móvil, acabo de meter ni unha. Vale, así que a día de hoxe prefiro TikTok e biología, creo que estou intentando facer. A ver, dale. Bueno, xuntar os conhecementos un pouco con TikTok. Corríxeme por aquí, Mario, que estuvo no directo hai uns días, que non eran fabas, que eran chícharos. Pode ser. Pode ser. A última vez que estudé isto estaba en cuarto da ESO. Isto xa fai máis de 10 anos. Pero tamén, Bueno, penso que, sí, por aí. Na carreira non mudamos tan básico. Cantos anos tes ti? E onde estudaches biología? Cantos anos me botas? Estás como acabando un mestrado, non? 22 ou 25. Estudaches en Compos? En Vigo. Uh-huh. Ainda que hai... Nada, que pensar que... En Coruña, Santiago e Vigo. Vale, que a mí pudiéramos ter coincidido, porque eu estudié no Campos de Compostela, e a mí eu dixo, a ver se vai estudar biología... A miña carreira estaba moi pegada a biología, dixen, a mí ata no, coñecía sería, antes. Sería guai, a verdade, que coincidíramos en lo que brutal. Que me pasa moito en estos directos que moita xente que traio non me conta que a coñecía de antes. Anda, pois pues eso está... Casualidades da vida. a ver, que che preguntan tamén por aquí... ¿Qué opinas do eucalipto en Galicia? Como biólogo. Unha plaga totalmente. É unha plaga que, bueno, que dá madeira en nun curto plazo de tempo, pero é moi dañino para o hábitat, realmente. Ademais, non li moito deste tema porque enfadome moitísimo, porque agora se miras, vas por calquera autopista, ves eucaliptos todo maldito tempo. Entón, sei que é unha empresa, pero penso, o mismo que dicíamos antes, se ti, lle dixe a empresa, vale, pois se plantas este tipo de outra planta, podo che dar un incentivo por cada unha das árbores. Pois igual cambias a idea do negocio, pero mentres que non fagas nada diso, é que é moi complicado erradicar, porque claro, é unha empresa moi grande, podería decir que é unha mafia directamente, pero da diñeiro a moitas familias, bueno, o tema de sempre, que todos temos que comer e xa está. Hai árbores que sirven para madeira que poden sustituir perfectamente o eucalipto, só que, bueno, non se impulsa como se deberían pensar. E logo tamén, por exemplo, cando estaba en Salamanca, eu estaba vivindo porque nunca me quixen ir de Erasmus, nunca na miña vida, pero en Salamanca dixen, quero vivir nun piso de Erasmus. E metínme ali, sola, española, entón conocí a moitísima xente, e un australiano díxome que cando fun a Galicia, por que hai eucaliptos? Estaba flipando porque houvese eucaliptos en Galicia. E díxenlle, no, porque pois trouxeron fai moitísimo tempo e agora se está esparcindo, pero tamén o planta, non sei que, díxeme, é que non entendo como pode sobrevivir a este clima, eu xa, pero que xa se adecuou totalmente. É moi dañino para o suelo, porque as follas, non sei se o sabes, non deixan penetrar agua, entón, claro, se seca, pero tamén as súas raíces absorben moitísimo máis agua que outros tipos de plantas, entón é como unha praga, e que é como unha praga totalmente. Dende aquí dicimos a toda a xente que ten leira, se quere plantar, non plantar ese eucalipto, buscade outra planta sustituta, que as hai. Que as hai. Tardan o mío un poquinho máis, pero bueno, é ben para... Ben para o país, para non sei por qué. Pero... ¿O qué? Que estoy un poco resfriada ahora, no sé por qué. Ah, no. No sé si notas, pero también estoy tosiendo, bueno, ya no hay mucho tiempo.
Vale, es que estuve fijándome que hay un montón de preguntas sobre eucalipto, es fuertísimo. No sé si se encender aquí a luz. Bueno, por ahora pues se me muy bien. Si no estoy Esto aquí orgullosa, ya será tu tierra. moitísimo. É máis, cando te vas fora, estás incluso máis orgullosa da tua terra. É como que cando te das máis conta de que pertences a Galicia. Porque, por Bueno. exemplo, cando estaba en Madrid, perdón, cando estaba en Madrid, dicíame que a galega sempre está dicindo a cervexa, a comida, non sei que. É que é verdade, é o mellor do mundo, a comida galega, a cerveza, todo. E dicía, tú sempre estás sacando Galicia por todos lados, eu, porque son así, punto. E nunca me había pasado eso, nunca, na miña vida. Pero bueno. Y es decir que aquí somos, en esta ciudad, somos moitas e moitos. Por exemplo, no directo de Gonzo, no directo de Sabela, falábamos, en plan, a ver si después de que acabe todo isto, ir buscar unha verbena, irmos de festa por aquí. Pois, ¿sabes onde é o mercado de motores? ¿Onde? No mercado de motores que era en na estación de Delicias, no Museo de Ferrocarril. Ni Yo idea, no pero conozco nada. ¿sabes a línea 3 amarela? Nunca yo metro. Bueno, pues línea 3 amarela, Vale. dirección Villaverde Alto, que era miña línea, entonces no de memoria. Vais a estar en Delicias, penso que o primeiro fin de semana de cada mes, pode ser, no Museo de Ferrocarril podes entrar libre, gratis, hai moitos postos e así. E o primeiro día que fun a ese mercado, había unha cantidad de xente bailando muiñeira que empecé a chorar. Oh. A chorar, porque eu estaba sola en Madrid. Empecé a chorar, mira, que emocioname un momento. Pero é que empecé a chorar moitísimo porque dicía que quero volver a casa. E tiña como un ano obrigatoriamente estar en Madrid, pola beca. Eu estaba como, por favor, necesito volver. Pero bueno. Pretisa, voltaches para Galicia ou tens que estar en Madrid ainda? Eu voltei porque xa rematei o contrato, pero pode ser que, porque hai moitísimo máis traballo en Madrid que en Galicia. Sí, es una cosa Entón, que quizáis podamos tomar algo en Madrid sí, mientras. encantadísimo. Pero bueno, eso falamos otra vez en muchos directos que tienen que mudar las cosas ahí, ¿eh? Porque no puede ser que toda. Yo, por ejemplo, gran parte de mi grupo de amigos de toda vida estamos fuera. Es decir, vémonos no Nadal. Solo Nadal, algún día en verano se nos curran. Non pode ser. En plan, basicamente, non pode ser. É injusto. Eu, por exemplo, sempre digo, quen que ir a experimentar, viaxar, perderte polo mundo, adiante, pero que teñas a opción de decidir, non como creo eu que nos pasa a nós, que casi máis que unha decisión é unha exixencia ter que marchar. É que unha exixencia, por exemplo, agora co tema do COVID, va a haber moitísimo menos traballo que nunca. É que é a verdade, é aplastante, pero eu levo moito tempo dándolle voltas, que se antes non custaba moitísimo encontrar traballo, agora máis. Entón, agora, cada vez que me saia un traballo, vou dicir que sí, sexa onde sexa. É que ofrecéronme en Australia unha vez e dixen, Quieres veña. decir, vas a ir para Australia, Ofrecéronme, pero dicíanme ir gratis, en plan, traballar gratis, e dixen yo, no. Non porque arruino, ¿sabes? Pero era un traballo nun sitio de recuperación de Australia, era moi chulo, pero gratis, é que non podemos ir ata lo gratis, podo ir ata Vigo gratis, pero non ata Australia. Bueno, igualmente. Xente, porque isto creo que fora de Galiza pasa menos, ou pasa, se Voy a pasa encender la menos. luz, espera. Que nada, que iba a decir que isto de traballar de balde, non. No, é que retracto-me, a verdade, pero cando estás rematando a carreira, ves que non tes nada, chegas ata a desesperación de decir, veña, é que fago o que sexa por ter un pouquiño máis de currículum.
Bueno. Por ejemplo, a profesionalización de TikTok, ¿es posible esta gente vivir de TikTok? Es posible. Es Una posible cosa que no entiendo. porque... Dime, perdón, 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 sigue, sigue, sigue. Es posible, no como YouTube, porque YouTube, por ejemplo, monetiza por visualización. Eso no va a haber, pienso que no va a haber en TikTok nunca. Pero puedes vivir si las marcas buscan para decir, mira, pues creo que recomiendes esto o otro o qué, o cualquiera cosa. Dicho sí, pero... Ahora con COVID, muchas marcas tampoco quieren sacar muchos productos, así. Fíjeme, no sé si es correcto, que se pase un directo en Instagram, en TikTok, pueden che pagar, mandarse agasallos, que Sí. son cartos. La gente carga sus Normalmente. monedeiros para darte cartos a ti. Sí. Pero que o problema, que esto comento muchísimo con mis amigos. É que moitas veces non sei de onde sacan o diñeiro os nenos. É o problema. Entón, moitas veces prefiro non sabelo porque hai xente que di, pois mira, se non sei, se me mandades isto, pois vou falar con Bosco en Instagram, me vou mandar non unha Vale. foto. Eu contesto as mensaxes en Instagram, porque en TikTok non me dá a olla. Sinceramente, es que no puedo, es imposible en TikTok. Pero en Instagram no me cuesta nada. Otro día hubo un caso de una empresa que está cobrando por saludar. Oye, ahí. O sea, a empresa dache dinero porque os nenos digan, paoche, no sé cuánto era. ¿Por qué me envíes un saludo? Le digo, pero vamos a ver, ¿en qué mundo vivimos para saludar a las personas? Saludar, que no cuesta absolutamente nada, ¿sabes? Qué fuerte. Eso es muy, creo que es más fuerte que vi en la miña vida, pero bueno, que ya no contesta ese punto, porque que no sé en qué punto tiene que estar alguien para pagar por un saludo tampoco, ¿sabes? También yo digo, pero no te mando los directos. Sí que puedes enviar o que decíamos ese dinero, pero claro, si no sabes ni de dónde ven ni nada, es muy todo dinero, pues no todo dinero para ti, ¿eh? O sea, os nenos o as personas pagan una cosa, ti no levas casi nada, digamos, ¿sabes? Quedas TikTok directamente. Que eso pasa también muchas veces en Twitch. Muchos eso, gamers que están jugando a Twitch, ellos mandan cartos. Que muchos nenos le mandan, porque son nenos, mandan cantidades muy grandes que se han pasado de muchos gamers parar el show y decir: ¿de dónde sacaste los cartos, neno? Sí, ¿De quién era la tarjeta? los rubios, yo vino O algunas rubios, veces ¿qué? que digo, que un neno es como robóye a tarxeta su anai y luego, pues madre mía, no sé, que no quiero ni pensar de verdad, ni eso. TikTok vaya a arrasar, ¿no? Súper Vaya guay, tal. rosa, ella lo está haciendo, Pero pero bueno. hay algo que no entiendo los TikTokers, que mira este vídeo que es súper guay, mira cómo molo, mira un meu filtro, pero sígueme en Instagram. Ajá, porque por ejemplo, eu teño, explico, ¿eh? Porque eu Sí. tengo eu teño 1 millón de seguidores, bueno, 1 millón, bueno, no sé cuánto, 1 millón es mucho. Luego aquí en Instagram es que no teño casi nada comparado con eso. Entonces, claro, ¿qué? Porque muchísimos de los que me siguen no tienen Instagram directamente, no les dejan tener Instagram porque muchísima gente de 7 años, 8 años, 9 años. É normal que non teñan Instagram, pero según o fan, sígueme. En plan, eres a primeira persoa que sigo porque non sei que non sei cando. A mí me faz moitísima ilusión. Entón, claro, en moitas veces os nenos como que non ven o botón de Instagram, que vese perfectamente, pero non o ven. E tampouco saben buscar en Instagram de chamome Blondie Muser en TikTok e tamén en Instagram. Entón, tes que recordalo, en un directo puedo sacar 100 personas nuevas en plan, ah, pero chamaste Blondie Muser en Instagram, me digo, sí, chamame igual. Entonces, claro, tienes que recordarlo porque son nenos, yo pienso que,
Pero claro, eu penso, é como se eu cando abrín a miña conta de Instagram dixera: "Ei, xente, que tal? Estou en Instagram, seguídeme en Facebook." ¿Sabes? Pero Digo, porque se ti también. topa ser un pouco futuro, ¿para que vamos ir para Instagram, non? Esa é a Claro, pregunta. pero porque ahora mismo también hay marcas que están no pasado. Entonces hay marcas que consideran que TikTok no va a ser aplicación do ano. Entonces, claro, esas marcas solamente quieren colaborar contigo en Instagram. ¿Entiendes? Entonces, claro, si te dices, vale, tengo 1 millón de seguidores en Instagram, 19.000 en. Perdón, al revés. Un millón en TikTok y 19.000 en Instagram. Y la marca dirá, sí, vale, pero yo en Instagram, pues no te quiero porque no tienes casi ninguna persona. Yo no quiero patrocinarme en TikTok. Punto. No te digo nada más. Entonces, claro, tienes que o ir pasando poco a poco para tener los dos tipos de ingresos. Dalle es tiempo, Paula. Ya, bueno, no Ah, xa sé. cambiarán. No Digo, sé. tamén me custaba ver anuncios en TikTok e ahora no, revéntame, cada dos TikToks hay un anuncio, así que... Sí, a mí no, ¿eh? Amigo de Dua Lipa, me sabe mucho ese. Sí, tamén. E tamén fixei que cando deslizas cara arriba, cando é un anuncio, como que non desliza tan rápido, Para que bloquéase. o vexas un poco, porque a media de atención es de 2 segundos en TikTok. ¿Y cómo fan esos vídeos de TikTok donde tienes que esperar al final? Odio. Es como... El problema es que todos los vídeos son iguales, bellos, enteriños. Pero a ver, ¿qué tipo de vídeo? Por ejemplo, que no sé ahora mismo algún Por así. ejemplo, o ¿De mítico que códec? se... ¿Cómo? Hay una música de fondo. O mítico este de... Está una música de fondo, no hay nada na imagen. E de repente ao final, cando cambia de ritmo a música, aparece a xente bailando no medio porque estaba todo o mundo escondido. Ah, es que voy a ¿Soaste? contar una cosa que igual no sabes. O tú para ti es distinto o meu. Es un algoritmo. Entonces, si ti ves todos esos vídeos hasta el final, vais a mostrar más vídeos iguales. ¡Ay, qué estoy haciendo! Entonces, es como un bucle. Entonces, yo no vi ningún tipo de vídeo de este porque según apareció me pasé, ¿no? Entonces, o algoritmo di, ah, vale, pues este tipo de vídeos hablan y no me gustan. Entonces, no os muestro. Es que, por ejemplo, un que está súper de moda, o dos, creo que son de Ghana, los que van con ataúde Sí, bailando, sí. todos los vídeos son iguales. Sí, que vamos a acabar todos no enterro. Es que sí, pero quedo hasta el final, escucho a canción toda o baile. A ver, eso, sinceramente, es que esos vídeos hay que verlos hasta el final porque si no ves o meme es que no ríes directamente. Entonces, esos hay que verlos, fijo. ¿Qué challenge recordas ti, qué reto recordas ti con máis cariño, o que máis te gustara ou que máis te gustara facer? Porque son vídeos de 30 segundos ou 15, pero que tardas horas en facer. ¿Pero dis de medio ambiente o Calquera vídeo que fixeras. calquera? A ver, fue un vídeo que tardé 8 horas en editarlo. Fue porque estaba emperrada en que quería un holograma. Uno no sabía absolutamente nada de programación ni de cómo hacer la imagen un holograma ni nada. Me busqué vídeos en YouTube, no sé qué, no sé cuánto. No tuvo, obviamente, no veo casi ninguém, pero era un vídeo de que decían que me parecía a unas famosas o algo así. Senteime no o vídeo sentada no sillón, estoy con meu dedo no aire, haciendo así, esa es una pantalla, así que eso es muy complicado. Bueno, eso es lo que más me elevó, estoy muy contenta, pero no me pienso hacer nunca más esto. Y luego también los vídeos de aceite de palma, por ejemplo, estoy muy orgullosa. O de a botella. Porque son vídeos así que llaman la atención, en plan. Una botella que es una tontería que, en plan. Pero ¿por qué no puedo usar esta botella de plástico? Si solamente una botella de plástico. Y luego busqué la cifra mundial de personas y dicen, pero todas estas personas dicen que es solamente una botella. Entonces, claro, así, pues captas. A mensaje también, pero ese tipo de vídeos costan muchísimo tiempo pensarlos, muchísimo.
E como son súper perfeccionista, antes estaba grabando, antes que ando falaches para entrar, creo que grabé 50 veces o mismo. 50 y nunca me gusta a toma. Pero bueno, creo que hay. Eso, a xente que ainda non probou esta plataforma, ni, ou pena, pero non se atrevo a facer un vídeo, que facer un vídeo cos filtros, cos efectos, e con todo a parafernalia que ten TikTok, leva moito tempo. Leva moito tempo. Bueno, despois tamén hai as persoas que fan calquera tontería, teñen millóns de me gustas, e dís, penso me matar o próximo día. Porque claro, eu vexo a xente que está comendo no plato, e non fai nada máis, e dís, pois sí, é guapo, ou guapa, ou que sexa, pero penso que non é o suficiente como para ter a repercusión que está tendo este vídeo. Tú penso, eh? É como a miña opinión. Pero... Acordo-me que a primeira opinión ou visión que tiven de TikTok foi negativa, porque eu seguía varios youtubers que pues, rajaban bastante de TikTok. Ah, bueno. E unha das... Por exemplo, un deles. pero eu vi o seu sentido a eses comentarios. Porque unha das cousas que criticaban era por que TikTok prohíbe levar camisolas? Porque os rapaces sempre teñen que ir medio espidos? É algo da aplicación que ellos prohíbe? Ou... E era certo, en unha época... No, pero como que en aplicación hai moitas nenas, ou nenos que lles gusten os nenos, pois obviamente ti ves a un neno que é moi guapo, con bo corpo, e dís... Madre mía, vou seguilo, vou ver todo, sabes? Sí. Pero tamén, como é unha aplicación china, ás veces non hai as mesmas normas para as chicas. Por exemplo, nunca me vas ver en crop top. Eu sempre vou con xersei, sempre vou tapadiña, porque sei que moitas veces se... Sí. É moi diferente as reglas, moi diferente. Sí. Pero bueno, hai que coñecer en plan un pouco... O vas sabendo pouco a pouco e xa está. Sí, que eu fixaba moitas veces en rapazas que subían varias veces o vídeo e decían só porque saio con un pouco de escote, califican como sexual e me botan o vídeo abaixo. Sí. Ou con unha camisola que sexa cor carne ou algo así. Totalmente, ademais. Que pensabas ti destas tendencias que veñen de Asia? Que o primeiro chocan bastante porque son, non o vou facer aquí ahora mesmo, pero que son... por exemplo, son cosas que se vían moitísimo en, pues eso, en TikTokers de Asia, sí. Pero que en europeos, occidentais e tal, non tanto, e agora sí, todo o mundo está facendo o das iconas así cos ollos, tal. Bueno, esa tendencia xa vai moito tempo, pero... claro, que igual ti o sigues vendo, pero é porque o consumes. É que non mola. Entón, eu sí que o fixen, porque eu teño moitísima audiencia de India, porque fixoseme un viral, o meu viral máis viral foron das 6 millóns de persoas, unha barbaridade. E claro, empezaron a seguir moitísima xente de Asia, moitísima, moitísima, moitísima. E gusta ese tipo de vídeos. Entón, eu os chamo vídeos de Asia, en plan, como facer? Pois fago un vídeo super triste, que de repente me cojo a la cuchillo e le digo que la amo, pero sin hablar, porque non podes falar porque non che entenden o español. Entón, tens que transmitir todo mediante a imaxe, en plan, no, que eu sí que os fixen e sí que funciona, pero no outro mercado. Pero como teño as dúas partes, entón... A mí algo que me valió... Pero por a parte de España, non. Pero a mí valiume algo moitísimo... Bueno, algo moitísimo. Valiume TikTok para coñecer outras culturas. Quedei flipando coa India. Como eles ven o seu día a día, a súa vida, o seu humor. E foi como meterme dentro desas cidades... E ver outra cultura, sabes, que se non collera un avión e fora taña non vería tampouco tan de preto, e flipei. Ou en Xapón pasa igual, sí. En Estados Unidos xa sabemos, pero... É totalmente, un humor totalmente diferente, totalmente.
Ademais que en China, por exemplo, calquera cousa pequena é un humor como moi suave, digamos, é un humor moi suave e calquera cousa falle rir. Entón, tens que tratalos como... Non tratalos diferente, tens que facer o mesmo humor ca eles, se queres que lles guste o que queres. Entón, sí, é moi diferente. E tamén é diferente dependendo en que sitio de España. Porque hai, ás veces, comentame moitísima xente de Galicia, pero porque, non sei, igual, o noso humor, os dos galegos, arretranca. É moi diferente, porque eu estando en Madrid, é moi diferente o noso humor aos de Madrid, moitísimo. Pero bueno. Total, total. O noso é o mellor, non sei. Tócame facer unha pregunta, porque xa se nos está rematando o tempo, sí. Que a pregunta obrigada que se nos fa con todos os directos xa vai quedar como pregunta obrigada para sempre. Como a sí, sí. Xuroche que foi a xente que me pidía preguntas. ¿Sabes? Eu preferiría que fora os cartos ou algo así, pero a xente pillou algo máis inocente. Está me dando algo aquí. No, te vou preguntar nada de que poderías ver na resistencia. Vale. La pregunta é, que prefires de filloas ou orellas? Estou... Espera. É que has dado Oh, estás pensando, eh? Espera. Eu penso... que filloas. Onde vives ti, facedes a diferencia entre filloas e frixoas? É que vale. Eu son da comarca dos Allas e aí as filloas son a pedra, é totalmente diferente. No, é que miña boa fai nas na pedra e... É un deste. Das Pontes. E tamén fai de las a pedra. Bueno, porque eu teño la areia. Ola, que forte. Eu pensaba que iso era comarca dos Allas, no. Muros, das... No. Ola, que forte. Tambén pensaba que era pero un pouco... Igual a miña moi rara, sabes? Non sei. No, como a millor, non sei, a túa boa agasara... Bueno, agasallaronlle iso, unha pedra para fazer filloas hai tempo e... Sí. É que están no, máis ricas. Pero filloas sempre. Bueno, freixoas, no meu caso. As filloas son as de sangre, eso... No. Ostras, pasa a diferencia tamén. Claro, sí, freixoas é a da masa e filloas son as de sangre. Que mira, moita xente, hai moi pouca xente que fai a diferencia, Sí, claro, para min, filloas de sangue, feixóns son feixóns de sangue, feixóns como os que... Pero como, no, é que o dís diferente, como dís? Feixóns, eu digo freixós. Pero bueno, a diferencia está aí, É que poderíamos facer son directos de falar de filloas. Son directos de comida, tío. Sí. É que, así te vistas, eu non sei canto durará isto do coronavirus e se poderán facer despois reunións e aglomeracións grandes, pero eu estou disposto no verán a facer unha festa da filloa versus orella e que todo o mundo vayamos a comer filloas e orellas xuntos e xuntas. Non, separados, os de orellas por un lado e os de filloas por outro. É que tiñas... É que teña teoría que a xente que imos ir as filloas imos a ser máis. Sí, moitísimos máis. Pero penso que xa puxeches o post, non? Un post ou non? Sí, ves. Sí, hubo unha guerra. Unha guerra, pero a comentarios, Tens que facer stories para que se vexa aí a barra de que vai gañando as filloas. Sí, xido, creo que quedara un 20% filloas, 80... No, un 20% orellas, 80 filloas. Home, que onde vai parar? Como se comparas? Non sei, é que non sei agora mesmo onde compararon, pero... Onde tengas filloas... Pois nada, Paula, agradecerte un millón que te prestaras a fazer o directo. Gracias. Bueno, que nos truxen... ¿O qué? Que xa estou máis tranquila agora, ao final. Bueno, anima, espero ver agora que me cheguen notificacións de Blondie está facendo un directo. ¿Por qué? ¿Cómo qué? Non entendí. Que espero que me cheguen agora notificacións en Instagram de Blondie está facendo un directo. Ah, sí, claro. Que anima, pero que a xente que esteña por aquí, que me sega a mí, tamén teñen que seguir aquí arriba o Menda,
porque se sois de Galicia, que también puedo hablar en castellano, espera un momento. Estamos hablando gallego porque hay muchísima gente... Mierda, yo estoy cambiando. Hay mucha gente que no sabe que estábamos hablando en gallego, ¿vale? A mí me gusta porque eu me fixando nos comentarios e moita xente que, por exemplo, que sigue a ti ou sigue a outras persoas que tamén entrevisten nos directos din, joder, estou flipando, estou entendendo case todo, sabes? É como, estaba encantando galego, quero aprender galego. Ah, joder, sí, pero no, no, sí, pero podemos facer, bueno, un TikTok aprende galego. É máis, fixen un e gustou moito. É que o galego sempre cala ben, eh? Pero bueno, ya hablaremos porque mitad de... Si quieres, esto llega para otro directo porque mitad de mi audiencia es de Latinoamérica. Hay muchas personas que cuando escoitan galego, porque ellos llaman ya a gente de España gallegos, a gente de España. Entonces, cuando saben que eres de Galicia, como que ya de repente te hacen boom. En plan, no quiero saber nada de ti, tachanche muitísimo. Entonces, tampoco... O digo, así... O gran, pero no perfil siempre estará Galicia Calidad. Galicia Calidad, eh. Pero tenemos que ir a romper prejuicios, eh. Se es a TikTok, a Instagram, a donde sea. Donde sea, hay que ir sacando poco a poco. Así que... Pues eso, muy agradecido. Agradecido a toda la gente que nos estuvo siguiendo hasta ahora. Bueno, ya nos veremos esa por Madrid, esa por TikTok, o por donde sea. Bueno, pues muchísimas gracias por invitarme. Y ya hablaremos. Si quieres otra, no pasa nada, que esto es una casa, así que. Sí, hemos estado un tempiño. Pues perfecto, vale. Pues un placer. Un bicazo muy grande. Un bico. Chao, chao. Chao.